Os nenos e as nenas volverán á escola o vindeiro xoves, pero o seu regreso será máis caro que nunca para as súas familias. A suba dos prezos nótase tamén no material escolar, o que supón que cada familia, sen contar as axudas que poidan recibir, gastarán preto de 300 euros por cada neno e nena. Normalmente a la vuelta al cole andamos unos 300 euros. En libros solamente me dijeron, ¿sabes? 3 libros, 96 euros. Pues nosotros llevamos sobre 250 euros aproximadamente. Pois mira, depende, se o curso é completo, chega aos 200 euros. Os libros solo os libros. Logo, depende do que lle pidan de papelería, son sobre 50 euros, a maiores. A maior subida deste ano dase nos libros de texto. Aquelas familias que non recibiron axudas notaron esta suba. Pues fueron algo caros. No estaba acostumbrado a este gasto. Los libros los he visto un poco costosos. Yo que soy joven, que estoy empezando a trabajar, se ha notado un poco la crisis pues, que hay en la actualidad. Nosotros tuvimos suerte porque todo lo que es libros y todo eso nos lo pone el cole. Unha subida que tamén notan nas librarías. É claro que non hai forma de baixar nada, porque che ven a materia prima tan subida que non tes marxen para nada, o sea, xa che ven a ti subida, co cal non che queda de outra que subila. Si, axustamos o máis posible os prezos para que non sea unha subida tan brutal, pero é que é imposible, é imposible. Os libros de texto, ao ser obrigatorios, as familias non teñen máis opción que mercalos, pero no caso do resto do material escolar si se nota unha baixa importante nas compras, especialmente na papelería. Na papelería, sí. Si o ano pasado o meu fillo ten os plastidecor, ten un roto, pois voulle comprar unha caixa. Este ano non, tes o do ano pasado, hai que tirar con el un pouco. Sabe? En eso si o notas. Vamos a reciclar a libreta que ainda non a terminaches de todo. Para prever estas subas, moitas familias foron comprando o material escolar durante o verán. No caso dos libros, tampouco hai máis opcións que mercalos agora. Agás nos dos máis pequenos, onde a suba dos precios tamén se notan nas compras. Os pequeniños que venden por trimestres, sabes, primer trimestre, segundo trimestre, tercer trimestre, son carpetiñas. E ao mellor che costan cada carpeta 50 euros, 40 euros, depende, 60 euros, depende a carpeta. E si, ao mellor din non, na segunda evaluación comproche a outra, e na terceira comproche a outra, sabes? Pero se non, o normal é que compren todo dunha vez xa. As axudas das administracións e dos diferentes colexios, como os bancos de libros, son vitais para que moitas familias poidan asumir estes gastos. De feito, algúns dos entrevistados consideraba que a volta ao cole agora é a costa de setembro.